Chegou o momento da terceira galega. Marcadores rápido de Buzas 0, Alondras 2, Deportivo B 1, Betanzos 0, Barbadas 0, As Pontes 4, Pontevedra 0, Laracha 1, Negreira 1, Bertamiráns 1, Ordes 1, Arousa 1, Boiro 4, Cultulareas 2, Somozas 1, Grixoa 0, Dorneda 0, Racing Vilalbes 1, Echoco 1, Cerceda 0. Temos o As Pontes como líder firme despois do triunfo nesta xornada solitario, xa. E a vindeira xornada, xa hai que ir quentando a próxima xornada porque xogan o As Pontes e o Pontevedra, que vai ser un auténtico partidazo. ¿Eh? Sí, sí. E o As Pontes vai chegar a ese partido despois de gañar por 0-4 nun campo tan complicado como é o do Barbadas. Sempre é complicado xogar en Barbadas, pero As Pontes, Tito, está sacando os partidos cunha solvencia que deixan entrever. Non vou dicir ser campeón de Liga, que iso é moi complicado, pero sí estar entre os 4 primeiros está moi encaminhado. Sí, ademais, bueno, ten unha posición ahora mesmo de privilexio importante, está demostrando cada xornada que é moi difícil facerlle gol, que, bueno, é un equipo ahora mesmo embalado na primeira posición. O primeiro gol foi anulado a Aitor Díaz. Este sí que vale. Unha xogada que comezaba nun ataque do Barbadas, contragolpe rapidísimo, bosa a Sergio. Sergio ve a chegada de Álex Cabarcos, que marca con ese remate cruzado. Oportunidade moi clara para o Barbadas. Dicimos que gañar no campo do Barbadas ten moitísimo mérito. Aí esa ocasión de Moisés Pereiro, que non acabou de atopar porta. E o pouco de principio a segunda metade, dúas xenialidades de Bosa. Este centro que remata Iván González, tamén é bo o remate. Este é un gran gol. Golazo. Non era nada fácil. E despois, outro lanzamento de falta de Bosa, que agora sí, Aitor Díaz converte no 0-3. Outro co balón, Bosa, que eses centros son medio gol. Así quedaba prácticamente sentenciado o partido. E lembren ese encontro, vindeiro, supoñemos que será o domingo, no campo do Poboado, un campo do Poboado que xa vimos que non está demasiado ben, o As Pontes, Pontevedra, o definitivo 0-4, este gol marcado por Chicho, xa ve un equipo como As Pontes que chega a ter de recambio a un xogador que o ano pasado ascendía co Racing a segunda división B como Chicho, bueno, moi bons números do equipo das Pontes. A gran sorpresa da xornada. E vemos imaxes en directo ao longo da edición da Liga das Cidades esa derrota do Pontevedra en Pasarón ante o Laracha. É que o Laracha levaba unha victoria nos últimos 17 partidos. Bueno, foi gañar o máis complicado. Sí, o equipo que estaba máis en forma, creo que non había perdido no ano 2014. Bueno. Levaba camiño de 600 minutos en encaixar un gol, ata que chega Edu, que bate deste xeito a Edu. Sí. O remate cruzado de Edu, que acabou facendo o 0-1, e a partir desde aí o dominio foi total e absoluto do Pontevedra, pero faltou ese punto de efectividade. Tivo moitas ocasións para facer polo menos o gol do empate, esta doble esa é tremendo, clarísima de Iago. En central, fallou aí o punto de mira, Iago Vázquez. Despois, oportunidades para Kevin Levis, ese remate de cabeza cruzado. Outro remate de Kevin, xa na segunda metade, tamén coa cabeza pretiño do porteiro na área pequena que rexeitou Damián. E esa última oportunidade para Pablo Carnero, clarísima. O Laracha, curioso, gañoulle os dous partidos ao Pontevedra, tanto no municipal de Laracha como agora en Pasarón. Unha victoria que lle dá un pouco de tranquilidade e que deixa o Pontevedra na terceira posición. Ahora mismo pouco me paro a pensar en lo que foi ou lo que deixou de ser, sino que teníamos que haber sacado el partido adelante y no fuimos capaces. Pero bueno, ahora no queda otra. Esto ya está. Lo siguiente Las Pontes, así que a por ello. Levábamos moito tempo sin poder gañar un partido. O noso xogo é arriscado. Moitas veces temos que xogar o balón. Asumimos riscos co balón para conseguir facer ocasións. E creo que é bo tres puntos para asumir a confianza do grupo, dos entrenadores. E creo que o próximo domingo intentaremos facelo moito mellor para conseguir os tres puntos outra vez. Os Edus, protagonistas en Pasarón. Continuamos o repaso esta xornada. En terceira, o encontro de Pardiñas. O Somozas que se mete entre os 4 primeiros e cunha xogada cando quedaba só 10 minutos para o final, das que che gustan a ti, Óscar. Me gustan pouco, non? Balón de banda, e vexan onde está esa man. Parece que o xogador a mete detrás do corpo, moi parecido ao de Bernardo, por certo.
O árbitro, pista penal. Esta é peor ainda, porque é que o balón chega por ali sen que o xogador saiba onde está o balón tan siquiera. Transforma o penalti Luis Ángel, 1-0, os 3 puntos para os Somozas, que supera o Cerceda, que perdeu no campo do Choco. Continuamos co rápido de Bouzas e o Alondras, que xogaban este partido no Baldasar Pujales. E tamén aquí o tema vai de penaltis. Minuto 20 da primeira metade, ese empurrón de Agujetas, gustalle non só o penalti, senón a expulsión. O penalti, por certo, que o lanza Leiro, que gran parada fai Ferre, o porteiro do rápido. Que pasa? Que na segunda metade, outro balón en longo, por aí aparece Andrés, hai un toque, o defensa creo que é Fran Matos, ergue as mans, o árbitro pita penalti. E agora sí, non se pon nervioso Carlos Campo. Digo xa unha cousa, fallanse pouquísimos penaltis lanzando así. Moitos menos que doutros aí. Millor pos xogadores, porque senón... Ese foi o gol de Carlos Campo, 0-1 e xa, en inferioridade numérica, o rápido pouco puido facer. Sentenciou o Alondras con ese gol de Johnny, o rápido que 14º. Olle os arrastres esta temporada, que pode caer algún equipo de segunda división B, o Alondras, que gaña comodidade. E acabamos cun partido, o igual que o de Riazor, en Abegondo non querían ser menos os rapaces, partido que se decidiu no minuto 94. Ocasión de Remeseiro, remate o Pau. E Remeseiro no 94, axuste ese lanzamento de falta, pegadinho Pau, mira que cabreo tiña Manu que... o porteiro do Betanzos, porque esa barreira, aí como sí. se abre, bueno, tiña un pique bastante importante o porteiro, e así o explicaba o adestrador do Betanzos, como fora o partido. Sí, pero bueno, Manu é que se enfada normalmente por todo, non? Cando lle mete un gol, como non lle mete moitos, afortunadamente, polo menos nesta etapa. Sí, menos mal que non subiu Fabricio, porque senón seguro que non lo metían tamén, non? Bueno, pois é un gol, bueno, pois se te meten un gol, que sea un gol como Dios manda, non? Non un error do equipo. Fenomenal ese espírito do adestrador do Betanzos, con ese bobo humor cando te marca un gol sí. No minuto 94. Mellor que de Sandoval, non? Que sea bonito. Que sea bonito. Que sea bonito gol. Casi mellor así. Sí. Carlos, que temos nas redes sociais da terceira? Pois bastantes cousas, por exemplo, nos din que Dornedas en Gabi Penelas non levanta a cabeza, este club que lle faltan os goles de metralleta, que non sei que opina Gustavo Varela. Unha pregunta un poquinho máis en serio, se pensades que Benja e Javi Otero poden ser determinantes no final da temporada para o Pontevedra? Javi Otero xa o estaba sendo, desde que se recuperou sí. O Pontevedra ia cara arriba. Pasou moito tempo lesionado e notou no. E Benja, o problema que ten é iso, que aparece e desaparece constantemente. Tamén cando tivo continuidade hai un par de anos, demostrou ser o mellor goleador da categoría. Home, o Pontevedra, vamos a ver, perdouse un partido, pero é normal que, sobre todo vendo as ocasións que tivo, que bueno... Sí, que normal sería un empate ou victoria. Por eso, non hai que dar importancia. E tamén o noso compañero César Méndez, se ves o Choco en playoff, ou non? Aí está, cerquiña. Semana a semana dá argumentos. Esta semana, oi, vencer o Cerceda... E sobre todo, co Iñago, 8 goles en 8 partidos. Pois mira... Que se segue a este ritmo... Creo que convén aclarar a ese respecto do Choco que, ás veces, non cubrimos os partidos do Choco cando xoga como local porque non hai bancada. Non temos agora mesmo sitio para cubrir coas nosas cámaras os partidos. E ás veces sí que se bota de menos, non encontro como de hoxe, un Choco Cerceda. E por que non hai imaxes do Choco Cerceda? Bueno, pois por esa cuestión. Sí, porque non hai bancada, as imaxes non hai perspectiva. Son de moi pouca calidade e non sirven prácticamente para nada. É por iso. E de feito, nos pasamos lo mal de Bernardo Amuedo, que nos manda un saludo para de cando fomos daquela, os nosos compañeros que estiveron no Choco pasaron fatal porque chovía no sitio no que estaban colocados. A verdade que é complicado. Non é por iso máis que nada, porque as imaxes non darían a calidade para cubrir esos partidos. Unha mágoa, pero é así. Que lle vamos facer? Pois listo, terceira nas redes. Grazas, Carlos. Imos con esa clasificación da terceira galega. Unha clasificación que encabeza o As Pontes con 52 puntos, logo está o Boiro con 51, o Somozas con 50 e o Pontevedra con 49. Está emocionantísima tamén esta categoría. Lembren que está por terminar ese partido entre o Somozas e o Cerceda, un Cerceda que de momento estaría a 3 puntos do Pontevedra nesa quinta praza e, como dicíamos agora, o Choco, que se achega a eses postos, está con 44, o mesmo que o Ordes. Despois o Arousa con 41, aí se abre ese oco os equipos que están por abaixo. Vemos como o Negreira está xusto fora dos postos de descenso, postos que son para o Betanzos, o Dorneda, o Cultural Areas e o Grixoa.